Estamos situados aquí en unha zona de Lavacolla, cerca do aeropuerto. Estamos integrados nunha zona rural, con moito bosque autóctono. A casa é unha casa integradora a nivel de que é unha casa rural. Despois é unha familia xoven, unha parexa xoven, que nos deixou aquí facer o que nos permitiu o noso diseño. Integramos a casa no espacio, no xardín. Bueno, esta é a zona da entrada, digamos, onde hai a recepción, que é a entrada do porche. E logo pois, están as outras zonas que están xa posterior á casa, detrás, que é a zona de piscina, a zona de ocio, a zona de garaxe e todo iso. Esta zona é unha zona de transición, unha zona entre a casa e a piscina, unha zona máis de relax, máis de paseo. Temos unha fonte que fai algo de sonido e é unha zona moi relaxante. Temos o banco, onde podemos estar sentados, lendo un libro. Temos a zona de barbacoa, máis a zona de comer. E arriba, no garaxe, fixemos unha coberta vegetal. É dicir, está en proxecto, está sin acabar de terminar, pero é unha coberta vegetal onde vamos a facer unha zona de estar, unha zona de madeira, onde haxa unhas vistas para todo o xete. É unha zona máis, unha habitación máis da parte exterior. E o que pretendemos é xa deixar todo rematado que é a parte exterior. Bueno, ahora estamos aquí na zona de piscina, que é a zona principal, é a zona que nós pretendíamos que fora o centro un pouco da parte exterior. Entonces está elevada con respecto á casa, está un poquinho elevada porque non había opción, fixemos a terraza. E na piscina concentramos un pouco a zona chilab, que é a zona de cristal, que é unha zona para ter uns sofás, para ter unhas mesas. Temos a zona de playa, que é un pouco a zona para ter as hamacas, unhas sillas de exterior, todo eso. Entonces, este espacio é o que realmente se disfruta o 80% do tempo que o cliente está na finca.